A través da internet sen garantías e á marxe da lei, o aumento da cría sen control de cans potencialmente perigosos preocupa as protectoras, en parte porque moitos deles acaban indo parar a refuxios como este, en Cambados. Moitos deles son dos denominados cruces aberrantes. Xa non solamente o can é peligroso pola educación que lle do dono, senón tamén polos cruces xenéticos que veñen por atrás. Entonces, claro, se hai cans que teñen unha xenética agresiva, son animais que non debería de criarse nunca. Entonces, a xente está sendo criando. E despois veñen os problemas, veñen a mala política, a mala fama hacia estes animais. O problema vai a máis coa auxe das redes sociais, onde as compravendas, doazóns ou intercambios deste tipo de cruces é tan frecuente como ilegal. Fai pouquiño nas redes sociais pillamos cruces de Doberman con Pitbull. Isto é, bueno, o peor que, foron donados para particulares, para fincas, e recorreron a media Galicia, media provincia de Pontevedra, foron dados en adopción por aí, e a xente levámonos para Leiras, que, claro, a xente non sabe que un cruce de PPP ten que ir con súa licencia e tes que ter unha formación. Estes animais adquiridos de xeito irregular saltanse os requisitos da Lei de Protección Animal de Galicia, algo que acaba repercutindo nas protectoras. Seprona e a Xunta de Galicia, Consellería de Medio Ambiente, a que ten que sancionar e mirar nas redes sociales o que está pasando verdadeiramente. Porque esos cans, inda que sean doados, volvo a repetilo, acaban nunhas condicións lamentables. E así estamos as protectoras cheas de cans de raza peligrosa. Os considerados cans de raza perigosa teñen necesidades específicas como en educación en positivo, moita socialización con persoas e outros animais e contacto diario co mundo exterior. Os problemas chegan de Olga cando esa mascota acaba nas mans do que non sabe. A xente non é consciente do que rebente ten na casa e depois veñen os problemas. E non é o problema do cans, o problema é das persoas que os teñen, que non saben como educalos, como correxilos e despois veñen os problemas e os sustos. Nestes momentos, nestas instalacións de Cambados, hai 7 cans das consideradas razas perigosas.